en evidencia a falta de previsión, de organización, de medios e incapacidade do goberno do PP para xestionar a situación, mesmo dando advertencias ou recomendacións para circular por estradas, provocando así unha situación de aínda maior confusión, caos e pánico. Isto obrigou ao povo galego a organizarse máis unha vez para suplir as carencias dunha administración incompetente que coa súa ineptitude deixou un regueiro de destrución e a lamentável morte de 4 persoas. Unha situación que é intolerável en Galiza. Feijóo, dimisión, lumes nunca máis.